Que tal, señoras e señores? Prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia, Cociña en directo. Xa sabedes que a receita é cousa vosa, porque os cociñeiros son maravillosos de verdade. Xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Julio e Merchi. Un aplauso para eles. Ainda non sabía se estabas, Merchi, como non te vin. A ver se vai estar Begoña en vez de Merchi. No, estaba escondida, estaba escondida. No, vou arriscar con Merchi. Que tal, como estás? Que tal a semana? Estou ben, toda a semana ben. Estás contenta? Estou contenta. Está o Xulio impresionante, eh? Non ten nada que facer. No, dice que no. Unha cabeza de allos. Trouxe unha cabeza de allo para que lle dé a sorte, eh? Como a bella de Riazor. Sí, é verdad, como a bella do campo do Dépor, é certo. E ti que tal E mira onde estás? está o Dépor, eh? E mira ti, que desastre, que desastre. Así que buena suerte. Esta é de Merchi. casa, é da miña casa, ten que traerme sorte. Claro, Que sea claro. do Morras é máis do Celta, non ese? Bueno, que, ti como estás? Ben. Que só digas ben, tens que estar moi ben, Home, eh? ben, porque... No, joder, perdí. Viña de perder e Xa. gane. Como Viñas de Palmar. Viña de Palmar e ganei onte. E gañaches. Estou como unha toupa así, asomando. Asomando un pouco. Pues ten Pero cuidado a ver se me vai dar un sachazo. Ten cuidado cos gatos, pillan as toupas, eh? Ten moito tino. Bueno, seguro que queredes coñecer o que imos facer hoxe, pois isto é o que nos trae Ana e Ames. Hoxe imos a aprender a facer un paté facilísimo, un paté de mexilóns, que leva unha latiña de mexilóns en escabeche, unha lata de atún e aceite de oliva, 3 cucharadas de queixo crema ou 3 quesitos, 6 pauciños de cangrexo e 2 cucharadas de mayonesa. Metemos todo nun turmis, deixamos que se mezcle todo ben e listo para comer, riquísimo. Riquísimo, listo para comer. Gustoume que dixo, riquísimo, listo para comer. Aí vemos o mexilón, unha das cousas máis importantes que temos nas nosas rías en Galicia e que tantas alegrías nos deu durante tantísimos anos e sigue dando. Que ides facer con iso, Xulio? Pois eu case vou facer o que Diana, Como? para ver se... Claro, para ves ver se que xunto adiño dúas. hoxe. No, vou cambiar un par de cousiñas, pero bueno, vou ir nesa línea. Voulle contar á xente porque ves guiadiño, vale? Ben guiadiño, porque mañá, isto vou velo contar a vos, mañán veñen as súas fillas ao programa. Entón, ele quere portarse ben, sabes, para aparentar que normalmente é boa persoa, inda que a veces é un desastriño, ou non? É así ou non? Sí. Pois van ser moi ben recibidas. Todo sí, o que ti digas. O que ti digas. Hoxe estás guiadiño. Bueno, entón, vas facer como un paté. Vou facer un paté Vale. como Diana e despois vou facer outros pouquiños á vinagreta para facer un montaxe así un pouco diferente. Moi ben. É a nosa queridísima morrasense ou do morraso, non sei como se di exactamente. Do morraso. Merchi, que vas facer? Vou facer un guiso moi rico e a partir do guiso un paté. Un guiso. Un paté. Que complicado, eh? Guiso. Mira que Riquísimo. Vou facer un guiso. Bueno, pois nada, pois vale, pois poñedevos ao ataque. Vamos Veña, alá. A ver, vou primeiro con Julio. Bueno, Veña. eu abrín os mexillós, eh? Xa os abriches antes de empezar o Xa programa. os abrín Tá ben. porque despois ben. non me dá tempo. Bueno, os mexilóns moi fácil de abrir Moi para a fácil xente de da abrir. casa. Un pouquiño de auga. Eu botei un poquinho de viño blanco, Sí, hai xente que lle bota, sí. Que raro en ti. quitelle a barba, o bigote ou como lle chamen o mexillón e tapalos e no momento en que abran están. Vale, que soan ser en nada. En nada. Oh, ademais, Mira como recende. a recende, vamos, increíble, de verdade. Abriche mexillóns para min? Sí. Xa che vai Vale. levar Vale, levo yo ali eu. cañotas, como sempre che ten que facer algo. Sí, é que non fago máis que traballar neste Están programa. bonazos, eh? Teño un aspecto Están maravilloso. bonazos. Que nos trouxo? A xente do programa. Sí, claro. Son vos, Son vos, non é coña, son vos, Mira. Estes están para comer así. Verdad? É que a min gustanme así, só, sabes, xa. Eu xa empezo pam, como pipas. Home, é como mellor están, Cando están ricos, a verdade é que... Claro. Pero bueno, hai que probar outras cousas. Bueno, sí, hoxe vamos a investigar. Veña, a ver, Xulio, sigo contigo que marchei e non volví. Sí. Veña, talo Mira, sacando estou separando todos. uns pouquiños, estou poñendo aquí, que aí é onde vou facer a vinagreta. Vale? E os que vou elegir así os máis bonitos para que campen e os outros pois van para triturar. Hai moita xente que, que os toma con vinagreta solo. Claro. Moi clásico, eso. Claro. E vamos a facer unha vinagreta moi sencilliña, xa verás con un pouquiño de lima para que non sea tan fuerte o vinagre. E o resto imos utilizar, pois eso, mismo que dixo Ana, pero vou sustituir o surimi que pon ela por un poquinho de tomate relado. Os paus de cangrexo, me dicía ela, non? Paus de cangrexo. Vale sustituir. Vou sustituir por un poquinho de tomate relado, unha poquinha de maonesa caseira
o atún e un poquinho de queixo crema. Moi ben, pois a xente que está na casa, se queredes chamar e falar sobre os mexilóns, sobre a vinagreta, o que queirades, ou os paus de cangrexo tamén, podedes chamar, comentar as receitas, e xa sabedes que nós recibimos calquera receita, 664-483-419. Ese é o teléfono do programa e podedes chamar cando queirades, que nós estamos aquí para vos, para cociñar para vos. Veña, é unha vez que dixen este speech, marcho pois un Merchi. Moi ben. Merchi. Verduriña picada. Ai... Vamos a poñerlle 2 dentes de allo tamén. Esa que trouxemos Sabes que a me cabeza pasa? de allos da casa. Sabes que me pasa a min coa cebola, o pimento verde, o pimento roxo, bueno, con todos os sofritos en xeral? Sí. Que cantos máis anos pasan, máis me gusta. Que sempre... Cando eres pequeno, dinche, no, tal, uns pimentos e ti. Sí, tamén. Pero pasa o tempo e pasa. Sí, tal cual. Xa che queda outra cara. Queres que che encende isto? Porque, Sí, por favor. Porque xa estou axudando, Sí, xa vexo, Ti xa. tranquilo. Lume que? Alto, medio? Medio. Medio? Pois estes allos son da nosa horta, da horta da nosa casa. Ah, mira, onte veo mira Lucía que Freitas traer cousas da súa horta. Oxe, ven sí? Merchi. Ven Merchi traendo material da súa horta. Quere gañar, Ven a tope. Moi Venga, ben, top. pois un poquinho de aceite, non? Lle botache aceite. No, Botache aceite só che cando- dixen prendo. E dixeches ti, sí, non me vou meter no teu traballo. Vale, mentre lle das, vamos chamar a Vale. nosa convidada do día de hoxe. Ela ven desde Ames. Ana. Ana, por favor. Un aplauso. Hola. Que tal, como estás? Ben. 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 Bueno, benvida á cociña en directo da Televisión de Galicia. Nos gracias. cociñamos así en directo, somos así. Que tal estás, ben? Ben. Sí. Así que eres fan do mexilón, que fas paté. Pois a verdad que non me gusta moito o mexilón. Pois, Precisamente o fago para disimular. Estás de coña. Estás de coña. é Isto verdad. sí que é a primeira vez que nos pasa no programa. Que traemos a alguén que non lle gusta a receita que trae. Curioso. Pero Curioso. en paté disimula. Ah, claro. Por iso lle Entonces- botas os paus de cangrexo. E o atún, claro. Ves? Hai que Ves? mezclar. Entón, que vamos facer hoxe? Porque vas ter que O paté probar vamos facer. a receita. Xa, pero eles van che dar a probar outra cousa. Como outra cosa. Si, vas probar o mexillón que fajan eles. Pero en paté. Bueno, Eu ás veces din igual que non van fago a facer... vinagreta, Claro, ás veces din que fan unha cousa e despois fan outra, Ana, son che así, Bueno, ya veremos, a ver. Vamos a ver o que nos sae. conte Xulio que é o que vai facer, a ver. Ven Bueno. aquí. Xulio, que vas facer Mira, unha Ana, vinagreta. eu abrín os mexilóns con un poquinho de viño e agora separei os máis bonitos para facer con vinagreta, que igual na fago por se non te gusta o mexillón. No, sí. Sí, non te cortes, xa che direi que perdes. Vou facer unha vinagreta con ceboliña roxa moi picadiña, como ves. Vou picar un poquinho de pimiento vermello e un poquinho de pimiento verde. Xa que leva o mexilón, cebola roxa, Pimiento verde, pimento verde, pimiento e pimento vermello. vermello. Pero a vinagreta, en vez de vinagre, vou botar un zumiño de lima para que quede un poquinho máis suave. E despois vou facer máis ou menos o paté como a ti. En vez do surimi vou botar un poquinho de cangrexo, o sea, de cangrexo, De... de tomate, De tomate. relado, pero o resto casi igual. Vale. Sabes que, Ana, veixo moito Temos mexilón, veixo moito mexilón. No, pero despois... Hai medo, No, hai pouco, medo. hai Ben, quede pouquiño. disimulado. Sí. Sí, hai pouquiño. A mellor gustache, a mellor descubres unha nova forma de facer os mexilóns e gustache. Quen sabe? Entón, a quen lle faz ti paté de mexilón? A moita xente. A todo que quere, vamos. O sea, fastes De así. primeiro, sí. No, a mí en paté gustanme. Ah, vale. Non me gustan así a natural. Claro, eso é un Pero en paté... aperitivo apañado, Claro, sí, Bueno, creo que temos unha chamada a ver se a xente na casa é de mexilón ou non é de mexilón. Alba, hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, ti eres de mexilón ou non? Somos de Mexilón, na miña casa somos, sí que somos. Ves? Hai xente Ten que que sí. haber, claro, Ten que haber xente que lle gusta o mexilón. exactamente. Ten que haber xente. Bueno, a ti, Alba, como che gusta comer o mexilón? A min a verdade é que como me gusta é natural. Xa, como a min. O sea, os 3 minutiños da fervidos e punto, nada máis. Xa, e xa está, non lle botas por riba limón ni nada así. Non, pero agora tamén o estamos facendo porque fixemos unha viaxe hai pouco a Francia, o estamos facendo con nata tamén, como Con fan aquí nata? tamén os franceses. Sí, eu proveinos así. Con nata, Con mira, nata e con apio. Mira, esa vinagreta que estás vendo agora mesmo na tele, que che parece? O que está facendo Xulio, unha vinagreta que lle está botando lima, pemento, aceite, de todo. Pareceme moi boa idea e máis aínda o de utilizar a lima en vez de limón. Ves, Eso eu tamén é unha creo. moi boa idea. Eu Sí. tamén creo que é mellor porque non é tan ácido, non? Claro, dalle máis doce, non? O sabor, parece. Sí, claro, menos acidez. Pois, Alba, tens que vir por aquí polo programa. Terei que ir. Atréveste a vir?
Bueno, imos ver. Que galega es, Que galega Anímate, es. muller. Bueno, ti xa vamos indo, xa ti vai tirando e xa despois. Anímate, muller, que... Bueno, moitas Irei grazas. un día. Veña, moitas grazas por chamar, Alba, un bico. A vos, Chao. cariño. Un bico para Santiago, para Alba. Ana, vouche pedir que te sentes na zona de moi ben. sufridores. Vale. Vale, moi Séntate aí, por favor, na nosa cadeira e ti vai botando un vistazo a todo o que fan estes dous, vale? A ver se non che destragan nada a receita. Bueno, vinagreta rica, que nos deixou Mira, aquí Xulio. aí a temos Mira, xa. ves? E agora vamos a deixar aí que repose un pouquiño. A Champions das vinagretas. Bueno, A vinagreta da Liga de Campións. Aí a tedes, na cabeza quente. mira, aí tes. Vadela ver, mira. Cebola vermella. Que quero probar? Sí, bueno, probar. Sí. Pero espera, repite. Digo, aceite, cebola- lima, pimento, cebola vermella, que máis? Pimento verde, sal e aceite virxe. Xa está. Xa está? A máis? Claro, Bueno, moi ben. Vale. Vou a probar, a ver. Dame. te doy. Sí, veña. Veña. A ver. Con... Sí, que che gusta, así que... E a ti tamén, tonto. Esta por quen vai? Veña. Esta vai por... Esta por quen vai? Vai por toda a xente que nos está vendo Eso. sempre desde as casas. Vai por vos. Vai por Vai vos. por vos. Veña. Esa é a lima, ves? Esa é a lima. Sabes cando che dá así un calafrío por dentro da boca? Sí. Así, por darme xusto así, Moi Pero- ben, pero é bo, non? Está moi rica. Vou ir xunta a merche que a teño un pouco abandonada. Vai pensar que eres o meu favorito. E non, a No. miña favorita é ela. Doy fe que no. A ver, contame, Merchi. Levamos aí para facer o guisiño, o sofrito xa está en marcha. E xa non hai que facer nada. Os mexillóns xa os temos sin a cuncha. Nada, aquí estamos. É que tes pochando aí. Víamos antes cebola, pimento Unha vermello, cebola, medio pimento vermello, medio pimento verde, tamén vin que dous lle dentes botaches... de allo. Aí está. Sabes que me falta? O que? Un par de Ai, aquí de ves? cayenas. Jol, menos mal que Bótalle. viñeche. menos mal, Bótalle máis, ó. Así... Dúas teñen que Non, ser. dúas. Que despois van trituradas, Sí. ese non. Ana, gusta cho picante? Non moito. Non moito. Pero vamos a ver, Ana, vamos a ver. Vamos Tens a que ver. vir máis, Ana. Bueno, Ana ven aberta a novas experiencias, verdade? Claro. Ves vamos aberta a sí, probar. Sí, claro, exactamente. Igual, Hai que probar. Igual che furan o estómago estes dous, pero non pasa nada. No, no. Bueno, veña. Merchi, nada máis. Eso, 2 dentes de allo, pimento vermello, pimento verde, cebola, cayena e nada máis. Nada máis. E Despois, aceite, cando bueno. este, claro, cando este un pouco pochadiño, botámoslle o tomate. O tomate frito, entendo que é. Está sin fritir, está tomate Ah. triturado. O sea, só triturado. Sí. Ah, Veña, moi ben. queres que o botemos? Botamos yo xa. Cando queires. Xa está, mira, Veña, xa va. está aí Veña, bótallo. collendo colorciño. Vamos alá. Ai, pero... Uf, Eso está rico, eh? a min o que me... Claro, claro. É que non vai estar rico. Parece de a miña, eh? Vai... Pero non é. Vamos a Pero non baixar é. un pouco. Parece, pero non é. Aí está. Por desgraza non é. No, que a min chama a atención porque con isto vas facer un paté. Sí, porque despois do guisiño trituramos con un pouco de queixo crema, con non moitos mexillóns, nesta ocasión. Nesta soa, Nesta neste ocasión. concreto caso, excepcionalmente, neste programa, no de mañán ao mellor sí, non? Xa temos o paté. Entón ti queres que sexa un paté de sofrito, non? O sofrito gusta, che, Ana. Gusta o sofrito, Ana? Vale! Un aplauso para Ana, que lle gusta o sofrito! Pois un paté de sofrito Cun toque. Un airiño de mexillón. Efectivamente. Un airiño así pequeno. Vale. Esos. Moi ben, maravilloso. Encántame. Os mexillóns botaremos xa cando o sofrito este feito, porque realmente os mexillóns non hai que facelos máis. E non Xa, queremos claro. botalos aí para que se estén facendo máis tempo. Vale, Deixámolos pues espera. para cando vayamos triturar. Dame un. Fai favor. Están Dame un contados, mexillón. Pero bueno, están si contados, nesta pero como- ocasión... Nesta ocasión vasme deixar que che roube un, non? Nesta Sí, ocasión. sí. Bueno, pois mirade, isto que tedes aquí, que vedes aquí, é ouro nas rías galegas. É ouro que nos encanta. Os galegos. O mexillón, a min a verdade que como máis me gusta, bueno, o vapor. A mellor forma é ao vapor. É como mejor se podría disfrutar, creo yo. A la marinera. Gústame moito acompañalo cunha vinagreta. De todos os xeitos, está rico. Acompañante, una buena cerveza con patatitas fritas. Una sepia a la plancha, Con espagueti. unas patatas bravas. O con fideos tamén. Se é no inverno e que é unha comida un pouco fuerte, pois os mexillóns con fabas tamén está moi bo. Cun bo albariño, eso está clarísimo sendo de Cambados.
Lo hacemos tipo como se hace en Bélgica. No tengo ni idea porque no lo he cocinado nunca. Pocho un poquito de cebolla. Lo refreímos con un poquito de mantequilla Con un sofrito de tomate. y cuando ya está doradito echamos los mejillones. Es que no hace falta mucho más. Un poquito de vino blanco, lo tapamos Se lo echo en caliente encima de los mejillones. y esperamos que abra. Ese andaluz que víamos no vídeo é amigo de Xulio porque lle bota manteiga ao mexilón. É unha persoa que lle gusta botarlle manteiga a toda, bicho? Pois polo acento é francés. No, sí, no, te tiña pinta de que non. Bueno, cal é o seguinte paso, Bueno, queridísimo? pois vamos facer o paté. Vale. Vale. Entón, mira, uns pouquiños mexilóns, Vemos os mexilóns aí, non? poucos tamén, Ana? Van poucos. Vas facer aquí un paté. Aquí un paté. Non? Se me deixa, sí. Vale, bater aquí. Vale. Gracias. Mexilóns. Un pouquiño de atún. Vale. Un pouquiño, bota todo. Vamos a botar ben atún, Ana? Está todo o mundo atún pendente de ti, ten moito omega 3. Sí. Más. Ti que botaxeslle pouco mexilón ou non? Pouco. Cantos leva? Mejillos? Sí. 6. Unha latiña, men. Ana, Un pouquiño gustache de- a mayonesa? Sí. Carga ya a mayonesa. Aí. Veña, Carga ya a mayonesa. máis. No, 3 cucharadas de mayonesa O queixo crema, non? e queixo crema. Queixo crema gusta, Chan? Tamén. Carga ya o Sí, queixo sí, crema. xa está, todo, mira, todo. Veña. Ojo, estarme presionando. Como non salga, culpa túa, Ay, no, ti se verás, se te pasa. Mira, e agora vamos a botar un pouquiño de tomate relado Vale. e un chisquiño de sal. Moi ben. E con isto que? E con isto, triturar. Ah, hai que bater. Home, claro. Ai, E ti tes que bater tamén? sí, pero Merche, vamos alá. tes que bater. Teño Pois que veña, bater. méteme iso que non temos todo o día, Merche. Esme que Metemos prepárame iso. o Veña, sofrito. Sofrito. Non? 6 mexillóns botou, non? Sí, botou 6. Non vou a botar máis. Bota 7, para arriscar. No, Bota un máis. vou a botar 5. Claro. Recordamos que a nosa convidada non lle gustan moitos mexillóns. Non é porque non nos gusten a nós, que a nós encantannos, A nós flipannos. Mira, este vai a ser este así. O máis grande da Meca? familia. Pois, outro. Veña. Outro máis. E agora ten que saber a queixo crema. mexilón. E queixo crema, non? Sí, máis ou menos a mesma cantidade de queso frito que de queixo. Vale. Son como unha cullerada, 2 culleradas Guiso, mexilóns e queixo e crema. un pouco máis. Vale. Xa está. E agora, Xa estades. si remexemos un pouco. Ver se o vas bater. Sí, pero é que se non a batedora o queixo costalle un pouco. Ah, vale. Bueno, estades vendo na casa que son 2 patés completamente distintos, Tanto o de Xulio como o de Merchi. E aproveito para lanzar a primeira pregunta. Que 3 ingredientes leva a vinagreta de Xulio? 3, 3. E xogamos por 50 euros. Despois, seguro que Xulio vos dá algunha pista, porque non dá nunca ninguna pista, Xulio. Veña, estamos listos? Ahora sí. Sí? Vale, pois pillade as batedoras aí, por favor. Pillade... Que faz, Xulio? Nada. Estabas mostrándolle algo á cámara. Quizáis aceite, quizá lima, quizá pemento. Podría ser, non sei. Pillade a batedora, por favor. Vamos alá. Ui, que pouco son. Veña, va. Espera. Atención. Vamos bater ao mesmo tempo, veña. Vamos alá. 2 patés, 2 batedoras. Tan só un posto no padal de Ana de Ames. Quen baterá mellor? 3, 2, 1. A bater. Vamos alá. Mira que cor vermella tan bonita. Mira que cor vermella tan bonita. Ai. Que rico, Merchi. Isto Que vai cor. estar moi, que cor. moi bo. Este que fai. Este dalle outro ritmo, ves? Vai outro ritmo. Prime. Acabaches. Sí, Estás perdidísima, Cariña, pero que fixeche aí. Betinda, che quedou un montón. un magallo. Eu fixen. Bueno, por nada, deixamos aí a Merchi, que sigue batendo a pobre, intentando pillar a Xulio. Moi ben, Merchi. Maravilloso, Merchi. Quédenche por aí uns grupos, por aí atrás. Xa vou. Vamos a deixar a pobre, vamos a deixar, a ver como vai Xulio. Vale, Xulio, que máis? Eu teño aquí uns pimentiños que asei. Ti escoitasme ben? Sí. Vale. Teño uns pementos, cañotas, que os asei. Vale. E vou nos pelar. Vale, vou nos pelar porque vai ser a base do meu... Os pementos gustan, Ana. Vale. Entón, mira. eses pimentos asados son como acompañamento. Eso é, eso Moi é. ben. Va a ser o acompañamento dos mexilóns. Ah, e quitas a pel, vale. Claro, asámolos, pelámolos Ben. e vamos a botar simplemente un pouquiño de sal e un pouquiño de aceite de oliva. Por qué? Dirás ti. Por qué?
Pois, porque como xa temos a acidez na vinagreta, non fai falta máis. Vale? Moi ben. Entón, vamos a frenar un solo. Sabes que me chiflan os pementos? Flipas, sí, Vai, sí, que os pementos é unha pasada, Chiflan os pementos asados. Miña aboa... Un día temos que facer unha conserva. Fai uns pementos asados Sí. que podes caer de cu. Vou dicir unha cousa. Os pementos asados fainos calquera que queira traballar. Eso, menos eu. Por eso, o sea, non é dicir, pues aquí fulanito fainos, non, ásanse solos. Xa, pero é que non saben igual. Igual o forno da miña aboa, o forno da miña aboa non sei que terá, igual conserva esa grasilla, eses anos. Ou a jeta do neto. Aí está a cara do neto tamén, cando vai o neto, hai pementos aí para todo o mundo. Eso é así. Mira, Merche, que xa acabou, Eu xa acabei. Merche, remataste. Non te estou votando, No, estáme votando, sí. Vale, voucho probar. Ahora, como non está ben batido, non sei se me vai a funcionar a manga. Non me deixache bater ben. Botoume. Non me deixache bater ben. Bueno, E agora pero se quero teño probar. problemas... Mira. Así, non? Sí. Gustache? Sí, claro. Non probei. Despois non o volvas meter, esa está. Así. Bo. Está bo, Está moi bo. Sabe ao queixo crema, Ten saborciño así. Más que saborciño, a textura. Claro, para que sexa paté, sabes? Para que teña esa consistencia de paté, para eso é o queixo crema. Sabes a que non me sabe? A Michelin. Non me sabe moito. É broma, sabe a Michelin, sí. E ten un toque así picante. Claro, pola cayena. Sí. Está moi ben. Que a Ana non lle gusta, bueno. vamos a recordarlle aos espectadores que a Ana non lle gusta o picante. É verdad. É un toquiño pequeno. É verdad. A ver, meu home, ti como vas? Eu, mira, xa os pelei, xa os cortei. Ahora vou botar o cuchillixo un poquinho de sal e un poquinho de aceite. Viñen ao teu carón a propósito. Por qué? Porque vais buscar a... Porque hai alguén que quere gañar 50 euros do outro lado do fío telefónico. Ui, Hola, espera. que tal? Boa tarde. Hola, Con quen falamos? con Carmela. Carmela, de onde? Son de Arcade, pero vivo en Silleda. Vives en Silleda, boa terra, Sí. Boa terra, De Silleda. onde dixo que era? Coñeces a Carmela? Pois igual sí, pero... Sí, conocémonos, sí, somos veciños. Ai, sí. Pois mira, Carmela, que creo que xa sei últimamente quen é. chama moita xente de Silleda, non sei por qué. Porque somos trending topic. Somos trending tópicos de É Silleda. boa terra, porque é boa terra. Boa terra, ten razón, boa terra. Pois aí che vai a pregunta, Carmela. Que 3 ingredientes leva a vinagreta de Xulio? Leva cebola vermella, pemento roxo, pemento verde, lima e aceite de oliva extra. Xa os dixo todos. Moi bien. Dixo 5, non 3. Dixo 5, non 3. 50 euros que van para Silleda. Maravilloso. Moitísimas grazas, un bico enorme para Silleda. Tens que vir aquí un día, Sí, bueno, non sou moi boa cociñeira, pero estou aprendendo moito con vos. Ves? Está aprendendo moito con... Non hai nada máis bonito que alguén de Silleda da tua terra che diga que está aprendendo contigo. Sí, bueno, Pois sí, moito. Dixo con nós. Con nós, pero quero dicir, contigo. Contigo pouco. Comigo pouco. Pero polo menos veme a cara. Home, claro. Claro. Moitas grazas, Carmela. Un bico gigantesco. Ven un día, vale? Chao, Carmela. Gracias. Chao. Pois penso que xa sei quen é, Sabes quen é? Penso que sí. Pois agora ten 50 euros máis. Pois mira, hoxe vou tocar o timbre. Aí está. A ver se é. Anda, ven por aquí, ven comigo. Ai, Dios. Mira a ver que che vai parecendo isto. Ten boa pinta. Como ves? Ven. Así de primeiras. Queres darlle a probar o paté? Queres probar o paté? Sí. A ver que che parece. A ver. Aí. Ti queres probar, A ver. Está bo. Está bon? Está bon? Gustache? Ten textura boa, está boa. Ti tamén? Venga. Que? E non sabe moito a mexilón. Botoulle 6. Está bo. Está moi rico este. Pica moito menos co dela. Claro, Non te non pica, bastante menos. Pois vente rapidamente probar o dela. Deixalle a culla. Porque pica moito. Vente. A ver. Non pica moito. Deixalle probar o teu. Pero non terminei, así sin terminar ni nada. Pero o paté. O paté. Vale, veño. Un pouquiño. A ver. A ver, unha culler. Rápido, Merchi, que non temos... Non estás Teño, preparado Merchi. para ter un negocio, Merchi. Cañotas, toma, dalle aí. Listo. Moi bonito chupuxo, pero a ver, proba aí. Ui, darme pouco porque vai picar moito. No, que va. Proba. Pica moito. No, que va. Que no. No. Non pica, verdad? No. Non pica. Que asustaron. Pica nada. Bueno, E que tal, un aire. Ana, por favor, No, séntate outra vez. un airiño, pero un airiño. Agora vas vir xa a probar o que queda, o resultado definitivo, vale? Vale. Porque eu, mentras tanto, sabes que vou facer? No.
contarlle uns datos á xente porque as batés de mexillón son parte da nosa paisaxe desde os anos 40 do século pasado. Xa vos adianto que aquelas primeiras non se parecían moito ás que temos hoxe en día nas rías. Foi co paso do tempo que estas estruturas con cordas, que agora coñecemos tan ben, foron inzando as nosas rías galegas. E por darvos algúns números, na Ría de Arousa hai máis de 2.300. Esta é unha das zonas de produción de mexillón máis importantes de todo o mundo, que realmente non é pouco decir. Sabemos que hai moitas formas de comelos, e algunhas son bastante curiosas. Emilia Pardo Bazán, por exemplo, facía unha especie de pastel con puré de pataca, e picadillos e que os xuntaba con arroz, alcachofa e chícharos. Eu, a verdad, é que nunca os provei desa maneira. Por suposto, se queredes ir de troula e comer mexillón, tedes festa en, anotade, Vila García de Arousa, no, Vilanova, perdón, de Arousa, Combarro, Rianxo, Cervo, ou Chapela. Será por festas para o mexillón. Dios, que bonito me quedou, eh? Sí. Que bonito me quedou, estou sorprendido. Faltouche unha rima. A saber. Claro. Se queredes festón, mexilón. Moi ben. Moi ben. Si queredes festón mexilón, calquera empresa de marketing te podría contratar a ti ahora mismo, eh? Lo dudo. Veña, vamos alá. Bueno, mira, eu vou aproveitar un poquinho de pan reseso tamén que tiña aí para facer unhas tostaditas, eh? Moi ben. Isto non ten ningún truco. Non ten truco, nin trampa, nin nada. Un pouco de pan. Eso. De pan, que además cheire porque queda así torradiño, un pouquinho. Claro. Moi ben. Entón, pois eso, empezamos por un pouquinho os pementiños asados. Mira que brillo, eh? Que maravilla. Que bonito, eh? Pouco pamento me parece. Pouco pamento me parece. Pouco pemento che parece? É moito mexillón. Ya verás. Ti rí agora, mentras poida. E agora que o pemento aí asado. Ola. Paté por arriba. O paté de Xulio que é super parecido ao de Ana, eh? Super parecido Casi ao de Ana. podemos dicir que o fixo Ana, verdad? Ana, queres vir probar? Outra vez, sí. Ten boa pinta. E agora vou nos rematar co mexilón, en vinagreta, que mira que chuladita, que moito como nivel, queda, eh? Moito nivel hoxe, eh? Que ben decorado che quedou. Sí. A verdad. Bueno, sabes o bo? Que, como moito, no peor dos casos, quedo segundo. E despois non hai tensión. Báñalo un pouquiño coa vinagreta, non? Bote un poquinho da vinagreta para que aderece tamén o pemento. E eso, está co aceite. E agora le damos un brillito con el aceitito del... Que rico es. Que rico. Como estás, Xulio, eh? Estoy Como estás, tope. Xulio? Ana, ahora estás chicando a baba, ahora, eh? Un pouquiño, eh? Ou non? Vente por aquí. Vente con nós, veña. Vente con nós, Ana. Vouche pedir que viñas comigo xunta Merchi. Ya foi. O seu, vale. Ti dixose, vente comigo. A ver, Merchi, como remataches ti isto? Estou poñendo un pouquiño de oliva negra e tamén uns millos. Millos que están tostadiños. Pero tostadiños, millo torrado de que compras, non? Sí, os quicos. Sí, os quicos de toda a vida. Vale. Entón, bueno, eu vou botarlle tamén por riba, porque moita xente lle gusta os mexillóns darlle un toquiño de limón, verdad? Bueno, pois vamos, mentre te botes o limón, coa segunda pregunta de concurso. Quen fixo un guiso de mexilón para facer o seu paté? Quen fixo un guiso de mexilón para facer o seu paté? 50 euros en xogo, podedes comezar a chamar desde as casas. Nada, só dicir que lle está quedando moi bonito esa persoa que fixo un guiso para o seu paté, está lle quedando moi, pero que moi bonito. Que non fun eu, eh? Bueno. Ti deixalo aí. E a convidada tampouco. Non, tampouco. Por suposto, eu menos. Eu nada, eh? Eu xa olvídate. Moi ben. Pois veña. Último toque entón, veña. Un pouquiño de ceboliño. A ti gusta o ceboliño? Sí, así, picadiño, sí. Dixeches así picadiño, ben. Hombre, claro, picadiño. Picadiño, así. Inteiro no. Ti botalle ceboliño, non hai problema nenhum. Dalle. Xa está, eh? Moi ben. Pois, Ana, que tal van pola outra banda? por aquí. Colócate deste lado. Aquí. Podo levar o meu? E ti podes vir tamén, Xulio, sí. Ai, non quero molestar. Non molestes. Non molestas. Está creando. Claro, por eso. Está creando, non molestes. Están las, como se chaman as... Moi ben. Aí estamos. Queres unha cucharilla? Un garfo? Un garfo. Colla aquí deste, se queres mellor, mira. A ver, que?
Ten que probar ela, Vos podes deixar xa de facer de pelota. Gracias. Veña, vamos alá. Ten toda a pinta. Non me tedes que dar aí nada mal, tranquilo. Vale. Todo ten boa pinta, non sei. Ana, veña. Veña, vamos allá. Proba aí que Vamos creo que xa allá. hai xente que quere gañar 50 euros. Proba un cachiño aí. A ver que tal, Ui, a ver se chaval. me sale. Ai, moi ben. Un pouco difícil de Mira, comer, mira. ¿no? Un pouco Mentres ti complicado. probas, vamos repartir 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Isto está rico. Manuel, Sí, de onde? de Santiago. Ah, boa terra, Santiago de Compostela, a miña Sí. terra de adopción. A ver, Manuel, queres 50 euros? Home, si podo, si. Home, claro, pois veña, quen fixo un guiso de mexilón para facer o seu paté? Merchi. Moi ben, está. Moi ben, moi ben. Estiveches atento ao programa, así me gusta, Manuel. Eres de cociñar moito, tío, ou non? Pois aí da cotillo, sí, pouco. Pois vente un día. Bueno, a ver, un día a ver Sí. si podo. Vente un día, veña, un bico xigantesco. Vale. Chao, chao. Chao. Manuel de Santiago de Compostela que nos ve todos los días. Moitísimas grazas. Tanto rico. Ana. Tantos vos, non sei. Espera, no, ti estás ben aí, podes seguir probando, Tantos vos. Sí. A ver, tan bo que marchaba polo plató adiante. Ahora sí, ahora sí. Bueno, quen gañará hoxe o paté de Ana? Un pateo que non lle fixeron nin caso a Ana, estes dous, bueno, un pouquiño. Sí, que fixeron Un paté de Ana a que non lle gusta o mexilón, pero trouxo paté de Pero en mexilón, paseo, porque ela é así, Ana de Ames, ela é así, é risca ca vida. Funciona así ela. O paté de Xulio con pemento asado, o paté de Merchi con guiso. Pode haber empate. No, a vida é dura como o cañoto Da de verdura. verdura. Esa é así. Ana de Ames. Non sei, tantos dos vos. Ana de Ames. Vou acabar o speech e ti disme un nome, vale? Ana de Ames. Quen fixo o mellor paté dos dous? Outra vez. Xulio! Outra vitória para Xulio. Non contabas, Non contabas. Bueno, saltou a noticia, pero é que levaba picante de Merchi. Levaba picante. Aí está, ves? Ana, moitísimas grazas, Moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Moi ben. Alégrome de que pasaras moi ben. Bueno, pero pode esperar aquí con nós. Pode esperar aquí con nós. Bueno, señoras e señores, nós rematamos tamén o a voltas co prato e rematamos tamén o quen anda aí verán ata mañá. Pero é que mañán teremos a semifinal do noso talent e ademais vaise mollar ou Eva ou Juan. Para velo, teñen que ver mañá. O quen anda aí verán. Chao, chao, ata mañá. Chao, chao.